tal, señoras e señores? Son as 6:35 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. E a min chiváronme que ti, que estás aí en Galicia, vendo o programa. Estou falando contigo, que non nos sigues? Mal fatal. Mal. Hai que seguir o A Voltas co Prato. @ Voltas co Prato e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe tamén cunha receita moi especial é que van cociñar dúas persoas que, bueno, querémolos porque veñen por aquí todos os días. Así que pasen, por favor, Xulio e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Non sei se vos dades conta de que teño manía, isto para a xente da casa que probablemente se dea conta, de que teño manía de decir Xulio Begoña, pero Estefanía Colmeiro. É como... Porque teño un apellido fantástico. Porque que queda tan ben Colmeiro. Colmeiro. Bueno, si, Mato, si. Sí, é fantástico o apelido. Eu non me vou meter co teu apelido. Home, Despois veñemos Mato todos detrás. É un autobús mañana, porta. E coñezo uns cantos, así que non me vou meter co apelido. Bueno, como estades? Moi ben. Estás ben? Moi ben. Moi ben estás. Moi ben. Estás moi ben. Estefanía? No siguiente nivel. Moi ben. Cal é o seguinte nivel? Moi ben. Moi ben. Todos gañadores. O nivel dos gañadores. Estupenda, con ganas de gañar, non? Efectivamente. Perfecto. Pois hoxe temos unha convidada moi especial, non vou dicir por qué, irelo descubrir na casa. Hoxe temos a Alma de Pazos de Borbén. Hola, son Alma, de Mespereira, Pazos de Borbén. Son moi fan do programa. Quero sorprender ao meu marido. Con que? Con bo prato. Carne ao caldeiro. Costo a carne. En agua fría. Cando este cocidiña, aparto. Nesa agua quente, añado as patatas, as verduras. Junto todo, con esa carne, añadimos un pimentón, doce, un bo aceite de olive, virgen extra e a comer. Un saúdo! E a comer, Alma. Un aplauso para Alma, que é superfan do programa. Moi ben, moi ben. Ela é Bernardino, o seu marido, que tamén está aquí connosco. Bernardino, un aplauso para ele. A ver se podemos ver. Un aplauso para Bernardino. Aí está. ¡Qué maravilla! Grandes seguidores do programa que nos encanta que veñan aquí a visitarnos e a traer receitas como a que trae Alma, que trae carne ao caldeiro. Iso é lo más. Iso é o máximo. A mí encanta. Iso é moi bo. Moi bo. Moito bo. A ver, veña, que imos facer? Pregunta obrigadísima. Eu carno caldeiro. Bueno, Pero así. medraches hoxe, Sí. Que vas facer carne ao caldeiro? Vou me dar mañá, porque o sobre vou non papar. Vale. Encántame, é un dos meus pratos favoritos. Sí? Ademais, sí. Se a hoxe estamos... Eu vou dar moi poquinha non, non lle vou dar ninguna volta, vou facelo tal cual, pero sin verduras. Eu fago con un poquinho de carne, chorizo, unto e patacas. Moi ben. Pinta ben o de Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Creo que lle vai dar unha volta ao prato. Pois eu vou facer o que faríamos o día de seguinte de comer a carne ao caldeiro. A ver, ti cando faz carne ao caldeiro na casa sempre faz... Espera. Ti cando faz empezou ben a frase. Cando faz. Ti cando faz empezou ben a frase. Empezou de maravilla. Cando a túa mai ou a túa sogra ou sogro... ou miña tía, ou quen sexa, cando fai carne ao Cando caldeiro... fan carne ao caldeiro non fan as racións xustas. Non, porque sempre hai que fazer de máis. Hai que facer de máis. Vale. Pois eu vou facer unhas croquetas de aprovitamento. Croquetas de carne ao caldeiro. Sí. Que maravilla, que maravilla. O único que pode superar a carne caldeiro. Que é o único que pode superar a carne ao caldeiro. Veremos que é o que pasa, señoras e señores. Cociñamos carne ao caldeiro. No A Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Veña, tira. Bueno. Que? Tira. Móvete, que vas moi lento. Bueno, mira, eu vouche explicar como fago eu a carne ao caldeiro, Como vale? faz ti o 90% dos galegos, O non? primeiro, non sei como fan o resto. Vale. Ti sabes facela, campeón? Ou Ou mercala? Sí, vas ali Algo a que non sea chegar ao restaurante e dicir unha de carne ao caldeiro. No, sabes? dime, vou ali e digo, dame carne pa carne ao caldeiro. Vale. Carne de tenreira. Despois levar a tua nai que cha faga. Nome. Bueno, mira. Que pasa ca carne ao caldeiro? A ver. Pois que hai que elegir a carne adecuada para este tipo de cocción. Que hai que escoller unha carne. Que hai que escoller un tipo de carne. Ui, Entón, co teu permiso, compañeros, por favor. Que pasa? A miña imaxe. Espera. Mira, vouche explicar a mellor... Teño un esquema para que entendas. Bueno, don Xulio Mato, atención, don Xulio Mato. Esto é vacún maior, vale? Xa. Esto é un boi, como poder ver. Sí, o máximo é isto. O máximo. Vale. O máximo non, está empatado ca vaca. Vale, está empatado co vaca. Entón, mira, a mí o que me gusta para este tipo de elaboración é unha carne que sea boa de cocer e que teña un poquinho de grasa. Entón,
iremos, que podemos enfocar aí. Mira, fijados que Vámonos, parece o home do tempo, esta é a falda, verdad? ves? Parece Diego Viaño. Esta é a falda. Vale, Diego E Viaño, aquí un mira. poquinho máis adiante Sí. temos a Pero que costilla. faz? Que faz? E Que intentar- faz? Aí está, Xulio? aí está. Xulio sen as gafas está Aí perdido, está. No, vexo, o que pasa é que non sei. Está Isto é moi perdido. difícil. E por que non miras pa pantalla en vez de mirar pa outro? Porque estou saludando a Galicia. Xulio, concreta, por favor, que Mira, parte vas a utilizar? costilla e falda, vale? Son as miñas dúas favoritas. Pero tamén temos aquí arriba a agulla, que tamén é moi boa para isto, vale? Vale, sí. Bueno, Creo entón, que... esas, Trae, no, trae. pero é para que se vexa, xa Vale. sei que é así. Sí, xa. Bueno, esas tres partes son as miñas favoritas. Pode retirar a imaxe, compañeros, quedou che claro. Vamos cociñar no Voltas con Prato porque este é un escándalo. Un aplauso para don Xulio Matos. Un aplauso para don Xulio Matos. Bueno, mira, neste caso Veña. teño un poquinho de falda e un poquinho de costilla, vale? Perfecto, que era o que dicías ti despois de Eso dar é. tantas voltas. Aquí podemos facer de dúas maneiras. Ben, botar a peza inteira e despois troceala. A mí gústame máis botala xa troceada porque así despois non nos anda rompendo fibras. Ah, por aí. amigo. Ti Entón. sabes, no, digo, se sei que estás botando aquí unto Isto agora é, a cocer. Isto é unto, vale? Vale. Porque tamén me gusta a min ter a auga feita, como digo eu. A auga feita como está, pois deixar o unto cocer un pouquinho, que non vai ser o caso. Porque hai xente que fai ao revés, non? Ou que fai de outra maneira, que non Hai xente bota que bota primeiro todo á unto. vez. Claro, que A mí bota todo gústame á que vez. coza un pouquinho unto para que se faga a carne e despois ir botando, pero como non temos tempo para eso, Xa. pois vamos ir botando. Hai dúas potas. Vale. Vale, entón, nunha imos botar, imos poñer a carne, Ajá. despois poñeríamos, eu o que si que non fago é darlle punto de sal, está un poquinho máis adiante porque vai reducir a auga e non quero que quede moi forte de sal. Entón agora deixaríamola cocer. En esta outra pota, que tamén me gusta cocer con bastante auga esta carne e despois utilizar parte desa para este paso, Sí. o que vamos a facer é poñer unhos chourizos. Vale. Por que non poñemos xuntos os chourizos ca carne? Por qué? Esa é a pregunta que teña unha cabeza, xusto. Por qué? Porque se queremos aproveitar este caldo, a grasa do chourizo vai non facer máis pesado. Entón, desta maneira vamos ter un caldo moi sabedeiro. O sea, que pero máis limpo. o caldo da carne que estás cocendo aquí, ese caldo despois vale utilizar. Vámoslo utilizar, Moi claro. ben, moi De feito, o máis tradicional é partarte a comer carne ao caldeiro e despois meter unha cunca desa auga que axuda Correcto, que correcto. axuda a facer a Non sei digestión. se sabes que falaba eu antes de Diego Viaño. Diego Viaño é o home do tempo na televisión de Galicia. Sí. Con varios, bueno, pois Diego Viaño, ademais é amigo meu. Bueno, pido E disculpas por anticipado. Pídelle disculpas a Diego polo que acabas de facer, pero ten unha moi boa, porque el tamén podría ser cociñeiro, porque unha vez na tele, en vez de chubascos, dixo churrascos. Ah, pois mira. Entón, podríades cambiar un día os seguro que papéis. acertou, seguro que acertou, dixo, hai churrascos varios. Hai churrascos en moitos sitios. Bueno, pois deixamos aquí a Xulio cocendo a súa carne ao caldeiro, tamén os chourizos e as patacas, e marchamos con Dona Estefanía Colmeiro. Croquetas de carne ao caldeiro. Atención, porque isto de verdad, eu creo que están as croquetas de carne ao caldeiro, podríamos poñer ao nivel un poquinho por arriba as de cocido, porque tamén... Están moi ricas. Sí, as de cocido tamén... Aproveito, as de cocido tamén están Sí, espectaculares. sí. Carne ao caldeiro e cocido creo que son as mellores croquetas que se fan en Galicia. Sen dúbida. Sí, sí. Para estas croquetas eu vou aproveitar todo. Vale. Vou aproveitar o caldo, a Ajá. carne da cocción, a pataca, o chourizo e a carne, por Vale, suposto. porque a xente está vendo aí esa carne xa está feita. Xa está se fixo a feita. carne ao caldeiro, xa comimos no día de onte aquí no Voltas co Prato. Efectivamente. E temos tamén cocidas as patacas, e temos o chourizo tamén cocido, así que temos todos os ingredientes para facer unhas croquetas De maravillosas. aproveitamento, maravillosas, estupendas. Maravillosas. Vale. Vale, entón, eu para estas croquetas, en cantidades, vou a usar a mesma cantidade de manteiga que de fariña. Vale. Vai a ser 100 gramos de manteiga por 100 gramos de fariña. Por qué? Por que qué? a mesma manteiga que fariña? Ten algo de... Porque é así eso- a receita ou gustache a ti? Como queda a mestura? Eu fago así esta receita porque consigo que quede unha croqueta moi cremosa. Moi cremosa. A cremosidade. A cremosidade é a diferencia dunhas croquetas a outras. Claro, entón ti crees que tes unha Esa croqueta... proporción, esa Sí. receita é única. Unha croqueta espectacular. Efectivamente. É o tema da bechamel? É que aí está o quid da cuestión, Ajá. na manteiga e na fariña, Vale. en proporción ao caldo líquido que lle vayas a botar. Bueno, hai que estudar, de verdade que hai que sacar un máster para facer croquetas como fai esta muller, Vamos a ver. Espectacular, fixade vos, por favor. Mira, Pois que maravilla. na manteiga teño refogando unha ceboliña. Ai, E agora que me está- vou a refogar o que é a carne co chourizo e a pataca Ai, que me está empezando a dar, para que solte aí todo... Está
Estamos empezando a dar. Eu creo que ten que vir a nosa convidada de hoxe ver isto, a ver que lle parecen as croquetas e a carne de caldeiro, perdón. A Alma de Pazos de Borbén. Un aplauso para ela. Hola, Alma. Hola. Que tal, como estás? Pois moi ben, Benvida. gracias a vos. Hola, rapaces. Vamos ver as croquetas de Estefanía, porque me chamaron xa a atención así. Ata min. Ata a ti, non? Sí. Pois veña, vente para aquí, veña, arrímate para diante. Hola, Conta, Fanny. Estefanía. Boa Hola. tarde, Alma. A ver. Pois eu vou facer unhas croquetas Pois sí. cos mismos ingredientes da carne ao caldeiro. É dicir, collo unha ración de carne dos sobrantes do día anterior e con eso fago as croquetas. Claro, aquí tes máis ou menos unha ración que comería unha persoa, non? Efectivamente. De carne ao caldeiro. Pero cantas croquetas podes sacar desa ración? De Porque un despois litro de leite, unhas 20, 30 unidades. Ai. Se son máis pequeniñas, unhas 20 unidades. Se son máis grandes, unhas 30 unidades. Son bastantes, Sí. Bastantes, pois sí. Para facer un pica-pica. Pois Bueno, Para facer un pica-pica. está Pois ben, sí. está ben. Entón, importante, estábame contando que é importante a mesma cantidad de fariña que de manteiga, Sí. non? Sí, Polo menos a ti gustache así. pero as mesmas cantidades tamén ten que ir en proporción ao líquido Xa, que se lle vaya a ao botar. líquido, vale. Porque podes botar medio kilo de fariña, medio kilo de manteiga e non vas a conseguir un bo resultado. Xa, vale. Entón, atentos ás cantidades. De todos os xeitos, a xente que está na casa dicindo «Mima, e como fago eu estas croquetas?» Van estar penduradas nas redes sociais en @voltascoprato e, por favor, chamade ao programa 664-4834-19, o teléfono do programa. Queremos saber como facedes as croquetas e de que facedes croquetas, que tamén é moi importante, porque hai xente que fai croquetas que ao mellor nunca probastes. Pois hoxe compartimos receitas tamén de croqueta, ademais de carne ao caldeiro, no Voltas co Prato, e repartimos 50 euros dunha vez e 50 de outro, así que moi atentos e atentas ao programa de hoxe. Eu vin a Fanny aí botando o caldo todo aí. De cocer a De carne. cocer, mira, Alma. A verdad que Carne. arrecende, isto arrecende moi ben, Fanny. Ti ahora que... Hai que estar aquí para Ti ahora sabelo. que xa sabemos que che gusta o programa, que o ves, que nos Moito. encanta que veses Cada o programa. tarde. Pois encántanos que Aí veses cada tarde o estou. programa, Alma. Que che parecen os olores, os arrecendos que hai neste plato? Nunha frase, Sí. hai que estar aquí. Hai que estar aquí. Un aplauso para Alma. Un aplauso para Alma. Hai que estar aquí. Hai que Gracias. estar aquí. Hai que estar aquí. Que maravilla, que Moi ben maravilla. falado, Bueno, Alma. pois vamos deixar aquí a Estefanía traballando, dándolle voltiñas ao seu amado das croquetas. Vamos ver o de Xulio Mato. É que hai que estar É aquí. que hai que estar, verdad? Sinceramente, sí. Mira, Xulio non se complicou, Hola. só Hola, dixo, Xulio, eu vou hola. facer carne ao caldeiro. Eu pouco me compliquei hoxe, É, puxéchemo sí. moi fácil tamén, unha receita moi sinxeliña, pero moi rica, que, como dixen a Fran antes, é unha das miñas favoritas. Sí, sí. Entón, mira, eu estou cocendo por un lado a carne, ves, que teño un poquinho de falda e un poquinho de costilla tamén. Anda por aquí, Aí está, mira. o seu osiño. Oh, E por outro teño os chorizos e a pataca, Uah. que vai levar máis ou menos ao mesmo tempo cocer tamén. E Isto, sabes eu a que me- utilicei esta carne porque... Perdón. sabes a que me cheira isto? A feira. A festa, a feira, verdad? Sí, sí. Cheírame a, por O exemplo, a antigo. nosa é o 15 de agosto, Correcto. non a Santa María. Pois cheírame a festa isto. O antigo, aquel Antigua, galego, a toda a vida, verdad? aquel galego, Ah, aquel noso galego. Que maravilla. Correcto, correcto. Pois, Alma, despois de ver isto que están facendo os dous, eu creo que chegou o momento no que me tes que dicir... Pero non te agobies, No, no, no. Non te agobies. No, no. Cal das dúas receitas crees que che pode gustar máis a hora de escoller? Pois mira, vouche ser sincera. Sí, por favor. Eu teño un defecto. Sí. Solo ser moi sincera. Sí, vale. Eu non como carne. O sea, que dos Empezamos. dinos a la trouxetes para vir ao programa. Empezamos, Pode ser unha razón. Pode ser un error. Eu creo que algo podemos arranxar. Falando co teu marido, que tamén lle gusta o programa, non? Moito. Algo podemos arranxar. Porque hai un defecto. Ele máis eu somos moi fans do Sí. programa. Aí cada tarde. Cada tarde. Encanta. Cada tarde. Pois, Alma, se non te decides, vou che pedir que vayas á zona de sufridores e despois chamámoste, vale? Pois sí. Veña, un aplauso Grazas. para Alma. Moitísimas gracias por estar aquí. Alma de Pazos de Borbén. Que maravilla de muller. Hoxe non vou con Xulio, hoxe quedo con Fanny, porque me apetece. Porque me apetece. Eu faría o mismo. E aí, Eu é que é faría o normal, mismo. é normal. Vamos quedar aquí con Estefanía Colmeira. A ver, Fanny. Bueno, Hola. aquí temos o que hai xa a bechamel, Bueno. que lle botei, neste caso, para 100 gramos de manteiga e 100 gramos de fariña, 1 litro de líquido en total, Ajá. sendo 800 de leite e 200 de caldo. Increíble, Increíble a cremosidade que lle está quedando, de verdade, increíble. Eu digo que se usas estas proporcións, consigues eso, unha croqueta moi melosa. Moi ben. Moi Que guai. melosina. Eu creo que che vai quedar moi ben, creo que lle vai quedar moi ben, Bueno, vamos falar coa xente da casa a ver se a croqueteira é de carne ao caldeiro, ou de carne ao caldeiro, perdón, ou non. Imos a Dozón. Mercedes, que tal? Boa tarde.
Hola, buenas tardes. Como estás, Mercedes? Pues muy bien. A ver, Moito contame, sol. eres de croquetas, eres de carne ao caldeiro, de que és ti? De carne ao caldeiro, que é a Ai. festa do pueblo. Ai, ves, que rico é. Porque tedes festa aí, non? Tuvémola, sí. Claro, cando Ademais, fo- cando é o primer domingo de junio. Acaba de ser, Acaba chegamos. de ser. No, sí, pero Claro. todos os 11 e 23 de todos os meses. Hai Ves. carne ao caldeiro. Ves, non vos sobrou unha pouquiña, verdad? Sí, moito. Sí, sobrou. Por xa Sempre sabedes. sobra. Aquí sempre sobra. Croquetas, facedes croquetas, é o que hai que facer. Bueno, vente cando queiras polo programa, Mercedes, xa sabes que estás convidadísima e mandamos un bico moi grande. Igualmente. Vale, Bien, veña. E gracias polo programa. Nada, gracias a ti por vernos, de verdade, un placer. Hasta Un logo, placer. adiós. Chao, chao, hasta loguiño. Falábamos da carne ao caldeiro e eu creo que é o resultado inevitable de achegar algúns dos nosos mellores produtos a un mesmo caldeiro. É así. Pero, quen foi o primeiro? Ou primeira que fixo esta fantástica idea? Polo visto foi cousa dos comerciantes que ían polos camiños co pemento moído e máis o aceite. E ao pasar por zonas gandeiras, alguén debeu barruntar que xuntar carne, pataca, chourizo, cun boaliño ao final, seguramente daría un resultado interesante. E sí, a fortuna favorece aos valentes. E grazas a eles, temos hoxe este prato protagonista indiscutible de algunhas das mellores festas de primavera-verán en Galicia. Tomade nota, en Cartelle, Carballeda, Dozón, Salvaterra do Miño, ali xa tivemos este ano, pero atentos, en Remourelle, en Ribadeo, que é en agosto, Son unhas citas importantes, pero hai moitísimas máis. E lembrade, de vos sobra, facede croquetas, teredes as receitas en @voltascoprato, ali pendo... Seguídenos! Seguídenos! Seguídenos, Si non soltamos a Xulio, Xulio cando se enfada, sabedes como é, Oh. Xulio enfadado. Unha cousa, Xulio enfadado é... unha cousa loca. É un animal, Unha cousa. É un animal. Dille aí, seguídenos. Eu Dille enfadome aí, contioso. seguídenos a xente. Seguídenos, Aí. Seguídenos, Seguídenos, Estou moi loco, Sabes? Bueno, A carne eu creo que ainda non está feita, non? No, no, A eso- carne deixámola aquí, pero quedalle fixadevos moita xa que aspecto Mira. teñen os caldiños. Buah, ahora que vou maravilla. facer, mentres mira, eu teño aquí un poquinho, que te explicaba antes das aguas, teño aquí un caldo de cocer solo a carne. É iso branco que é? Isto branco é a grasa, porque É estive na unto nevera. todo, o sea, No, este é a grasa que vai grasa. soltando a carne. Entón, mira, Vale. vámoslo clarificar porque vamos a facer un consomé espectacular para facer un entrante, vale? Espera. Frena aí. Ten un caldo Teño un que tiña caldo. na nevera. Un caldo de cocer a carne. De cocer a carne. Eso, O caldo... Pero mira, o caldo... Vai no clarificar. Que é clarificar? Pois eso, bicho, estou explicando, cañotas. Mira, Entendo que é pasalo a ser máis blanco. mira, no. Ah. Mira, este é o caldo, vale? Vale, ese é o Ves como caldo. está. Sí. Vale, que está turbio, Ah. que ten restos aí. Entón, mira, para clarificar un caldo hai que seguir 4 pasos. Primeiro, desgrasar, que é o que estou facendo eu, quitarlle a grasa. Vale, primeiro desgrasamos. Facémoslle caso a Xulio. Quitamos a graxa, que é o que está facendo. Despois, Moi coar. ben. Coar. Coar, que aquí neste caso vamos a facer á vez de coar e filtrar, vale? Entón, para eso, vamos a dar calor Vale. e despois vámoslo clarificar. Clarificar como? Como se clarifica o viño? Con clara de ovo. Pois Ai, nós verdad. vamos facer exactamente o mismo. Vamos a botar aí unhas claras de ovo, unha clara de ovo, que unha clara por litro máis ou menos. Vamos a deixar que ferva uns minutiños e vamos a retirar toda a porquería que se quede pegada á clara. Xa verás que consome máis rico. Como te quedas? Repito, os pasos. No. Vou ver as croquetas de Estefanía, que creo que é un pelín máis para o meu nivel Bo. culinario. Vamos ver as croquetas de Estefanía. Ai, Estefanía. Mira, fixádemos. Fixádemos, ademais, que estilo, como fai, mira, como se fixera 30.000 croquetas ao día, fixádemos. Bueno, 30.000 non, pero... 30.000 non, pero unhas cantas, verdad? Mira que pasada. Eso é o amoado. Isto é o Arrefriado. arrefriado. Vale. Eu esta masa estireina moito para que me refriara antes, pero, bueno, 2 horiñas de repouso na nevera. Pero, tío, o modo, Ou dun esta é día unha para dúbida outro. que teño moitas veces coa comida. Si, dime. Se está quente, non a podes meter directa na nevera, ou Bueno, sí? a ver, por eso o estiramos moito. Vale. E o podes meter nunha bandexiña con un pouco de auga e xeo, que lle axuda a enfriar, e así despois xa logo vai para a nevera sin problema. Vale. Entón, cando este a temperatura ambiente, máis ou menos sacando, metemos na neveira. Efectivamente. Perfecto. Importante as masas tapalas con un papel film Vale. pegadiño para que non forme costra.
Porque se non forma costriña, e iso non nos Ves, interesa. eu na miña ignorancia pensando que fai a xente gastando plástico para tapar as masas, é para que non faga costra. Claro. E mira, eu as De verdad. croquetas as fago redondas. Non xa vexo, pero a min gustan máis redondas, son Sí. boliños. Boliños. E mira, os pasos para o rebozado da croqueta, que é Sí. un empanado, fariña, ovo e pan Un relado. empanado normal, non? De Un empanado Fariña, normal. ovo e pan relado. Eu creo que podemos recuperar as cousas que levan as túas croquetas. Sí. Parece, e facemos unha pregunta de concurso. Veña. Ademais da carne, señoras e señores, que lle bota Fanny ás súas croquetas? Chourizo e pataca. Máis. Nada máis. Fácil, Parecerache sinxelo. pouco? Estamos regalando cartos. Chamade 664483419. Ademais de carne, que lle bota Fanny ás croquetas de carne ao caldeiro? Chourizo e pataca. Moi ben, pois 50 euros para a primeira persoa que chame e diga a resposta correcta, ou as respostas, que son dúas. É moi fácil, Croquetas de carne ao caldeiro, bueno. Eu a verdade é que as croquetas, a min xa me gañaches que as croquetas. Home, é que... E xa Eu verás, teño que cando dicilo probes así. estas croquetas, porque non son unhas croquetas calquera. Teño que dicilo así, a min xa me gañou. Agora ten que gañar alma. Iba a marchar para xunta a Xulio xa non pode, Porque temos chamada 50 euros en xogo. Ángel de Bueu, que tal? Boa tarde. Ángel. Ángel Dime. de Bueu. Estás ou non estás? Estou. Ah, vale. Boa tarde, que tal? Como estás, Ángel? Bueno, estamos aquí pasando calor, bo tempo aquí en Bueu. No. E bueno, mirando o programa Voltas co Plato. Asegúroche, Ángel, de que agora mesmo fai calor en todos os sitios, incluído este plató. Incluído este plató, porque a verdade é que están vindo uns días de calor que dá gusto. Están ben para ir á playa e tamén están ben para ver o programa. Veña, vamos alá, por 50 euros. Ademais de carne, que lle bota Fanny ás croquetas? Chorizo e pataca. Moi ben, 50 euros que marchan para Bueu. Moi ben. Pois mandámosche un bico moi grande, Ángel, e nada, xa sabes que podes facer ou croquetas ou carne ao caldeiro seguindo as nosas receitas, vale? Cañotas, Dime. mira, queremos invitar a todo o público e toda Sí. Galicia Sí. que veñades a mediados de agosto a festa do polvo. Pero se eu aquí fui en un Bueu. pregoeiro ano pasado. Sí, fuche pregoeiro, que te mirei o ano pasado. Ah, Me vale. gustaría que este ano que viñeras tamén como invitado. Pois queda aí a invitación lanzada. Eu xa lle traslado a todo o equipo, vale? Vale. Veña, un bico grande, moitísimas gracias por chamar. Gracias, Chao, Cañotas. Ángel. Un abrazo. Chao. Ata logo. Vamos con Xulio Mato, que se non vai me matar, o pobre, que non lle veño nada aquí, No, non te mato, De verdade, que De verdade. Bueno, o de Fanny ten super pintaza, ten pintaza, Joder, estou deseando probalas. Para que Xulio diga que ten pintaza, se pode ter boa É que eu son moi de croquetas e moi de carne ao caldeiro. Ves? Mira, o tema. Vale, o tema. Estás clarificando. Colei, como che dixen, colei Fixado. e filtrei o caldo. Sí. E agora botei aquí unha clara de ovo. Isto en realidad había que deixalo cocer a lume manso durante aproximadamente 30 minutos. Pero bueno, como non temos tempo... 30 como non minutos é o que dura o programa, É o que claro. dura o programa, entón mira, Vale. vamos a ir quitando, pero quero que te fijes, mira como vai quedando. Ah, queda todo super limpo, Claro, claro. queda todo super limpo, as impurezas Bueno. van quedando pegadas á clara. Isto é Vale. clarificar, o mismo se fai nos viños. Alucino, este caldo era... Volvemos coar cun colador, como ves, un colador é un Sí. filtro de... De café é un filtro ou de calquera cousa, Eso non? é, ou unha estameña limpiña. Bueno, pero e quero así, que te fijes. así é super fácil limpar ese caldiño que tiña Eso. Xulio preparado e que tiña moitas mira, impurezas. mira un e mira outro. Sí. Telo só ao lado, A diferenza, está no vendo aí nas casas, a diferenza entre os dous é unha pasada. Se parece un té. Eu fixen un clarificado express, pero bueno, levai o seu tempo, pero este Xa. é de primeiro de cociña. Bueno, pois veña, vou falar co público do Voltas co Prato a ver que opina Alma. Veña, vamos para lá. Teño que correr que nos como tempo, que nos como tempo. Dádelle un aplauso a Alma, veña. Vale, vamos a ver. Agora temos un problema, Alma. Dime. Temos un problema. Dime. Porque a Alma non lle gusta a carne. Bueno, pero antes... Espera, Bernardino, sí. Encanta a carne? E a carne ao caldeiro? É o meu prato preferido. En serio? En serio. Alma, entón Dime. vas quedarte aquí sentada Pode ser. e levamos ao teu marido probar. Pode ser. Importache? Para nada. Non? Para Bueno, nada. pois vou chamar a Bernardino nun minutiño e vai probar hoxe no Voltas co Prato. Un aplauso para os dous, gracias por estar aquí. Veña, vamos alá, vamos con Xulio Mato. A ver, Xulio, esta carne que está? Non Esta está? carne, Non está esta carne é un espectáculo. Mira, É un espectáculo. Mira que carne.
Bueno. Mira, que carne, que cosa. Mira, mira. Unha cousa. Mira. Carne! Atención, O caldeiro. Galicia, porque temos carne ao caldeiro que Mira. está preparando o Xulio Mato de unha maneira Mira. espectacular. Fixademos. Mira. Bueno, Mira que carne, como se desfai esa carne? Isto é... A mí se desfai esta moito me carne? gusta. Hoxe Sí. imos dormir mal, porque vamos cenar demais. Que pasada. Mira. Increíble, espectacular. É que me levaron a espumadera. Temos tamén os chourizos, temos tamén as patacas. Queres unha espumadera? Necesitas Podes. isto? Veña, toma, A ver. toma. Vamos alá. Mientras tanto, aproveitamos e repartimos cartos. Veña. Como se chama a técnica de limpar o caldo que mostrou hoxe Xulio? Clarificar? Estás seguro? Hombre, Clarificar. Porque se utilizan que? para clarificar os caldos. pero Ah, que se po utiliza. viño tamén. Ah, as claras. Claro. 664-4834, un 9 chamada ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. E chegou o momento de que veña o noso convidado de hoxe. Que veña, por favor, Bernardino, un aplauso para él. Vamos alá. Por aquí, Bernardino, por aquí. Vente por aquí. Como Hola, estás? Bernardino. Ben, ben. Estás ben? Estás preparado? Sí, para comer sempre. Para comer. Normal, vente comigo por aquí. Veña. Tes aquí xa as croquetas, ponte aí dese lado. Ai, Bernardino, non sabías ti, que ao final ibas probar, No. Mira, veche sorte, Bueno, é o que hai. Carne ao caldeiro e croquetas de carne ao caldeiro hoxe no Voltas co Prato. Alma dixo que prefería que probar o marido, así que cando queiras, queridísimo Bernardino, chegou o momento de probar. Estamos aí, dous fans do programa hoxe aquí, e veu probar o marido. Veña, vamos repartir cartiños. José Manuel de Santiago, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben, vendo vos aquí na casa. Pois mira, eu xa que nos estás vendo a que chamas, quería darche 50 euros. Bueno, a ver se dan consigo logo. Veña, pois vamos alá. Como se chama a técnica de limpar o caldo que utilizou Xulio? Clarificar. Moi ben, 50 euros que marchan para a capital, 50 euros que verán para José Manuel. Un aplauso Moi grande. ben, moitas gracias. Enhorabuena polo programa. Gracias a ti por chamar e gracias por vernos, vale? Veña, hasta loguinho. Chao. Bravo. Ai, en está probando a croqueta. A croqueta esperemos que non lle escalde, Que a croqueta... Si, está un pouco quente. Meteu unha toda inteira. Bueno. Home, a croqueta hai que comer É que enteira. as croquetas son de comer enteiras. Meteu unha toda inteira a croqueta, Claro. Bernardino sí que é amante da carne ao caldeiro. Do carne ao caldeiro. É da comida tamén. É da comida. Gran fan do programa, e menos mal que veu porque a muller veu traer unha receita de carne ao caldeiro, Alma, e dixo que non lle gustaba a carne. Entonces, menos mal que temos aquí o seu marido para que nos axude. Estás preparado? Sí. Sabes xa que engaña? Pois veña, vamos a esperar, dade máis maus. Bernardino, no nome de Alma de Pazos de Borbén. Despois de probar as croquetas e a carne ao caldeiro, quen gañou a Voltas co Prato do día de hoxe? Gostaron os dous, pero máis o de Xullo. Xulio!